Castrigo é o nome dun lugar da parroquia de San Xoán de Ortoño, no concello de Ames, e en Castrigo está precisamente o Instituto de Bertamiráns, que é o núcleo urbano máis próximo. A primeira impresión que produzo o topónimo Castrigo é o dunha palabra composta de cas máis trigo, é dicir, unha casa da que fose posuidor un home apelidado Trigo. Pero todo isto, que parece evidente, deixa de selo cando vemos que nun documento de 1216 consta Castuirigu como antecedente de Castrigo. Se Castrigo ven de Castuirigo, este Castuirigu ven de Casa e Teodorico. Ese é o significado. E ese Tuirigo é o mesmo nome que deu orixe ao topónimo Toiriz, que significa de Teodorico, e que se repite nos concellos de Taboada, Lugo, Pantón, Rodeiro, Silleda e Vila de Cruces.